Na Illa da Arousa continúan coa súa particular cruzada contra o lixo mariño. Hoxe estiveron actuando no Areoso, de onde conseguiron retirar todos estes refugallos. Son máis de 480 kilos localizados na superficie do illote. O Areoso está, como ves, é como nós, estamos no medio da ría e somos os que recibimos toda a basura que vai ao mar, ou gran parte dela, xa que estamos no medio da ría da ría da Arousa. Esta limpeza era moi necesaria. Ademais de botellas e plásticos, parte do lixo provén da propia actividade mariñeira. A zona é especialmente sensible polo seu valor natural, en especial pola fauna que habita aquel espazo. É unha zona que hai que cuidar moitísimo porque é unha zona ambiental que hai que cuidala por culpa dos páxaros que aí están, que poden mallar nunha rede, as gaivotas e calquera outro peixe que pode mallar e quedar aí perdido por estes aparellos que están aí. Ademais da retirada dos refugallos, esta actividade impulsada pola Confraría Insular serve para visibilizar e concienciar sobre unha problemática que afecta a toda a costa do país. Visibilizar e concienciar a xente de que hai que preservar o recurso e o medio natural para os nosos netos e para os nosos bisnetos, é dicir, para as novas xeracións que veñen por detrás, que teñan algo para disfrutar tamén. Nós estamos disfrutando do illote Areoso e que as novas xeracións tamén poden disfrutar dele. A actividade levase a cabo no marco do programa Plancton da Obra Social da Fundación, un proxecto que xa ten visitado a Arousa noutras ocasións polo seu gran valor ambiental. En esta zona nos encanta trabajar. Queremos trabajar en todas, pero a esta le tenemos especial cariño, es donde arrancamos Plancton el año pasado y tenemos una muy buena relación con la cofradía, su patrón mayor y las mariscadoras y todas las personas de aquí, el propio concello, porque tienen mucho interés precisamente en preservar, o sea, creen que es posible pues la labor pesquera con la labor también de respeto y de protección al medio ambiente. O proxecto xa ten previstas outras accións dentro da ría da Arousa. A seguinte parada será na Illa da Toxa o 22 de abril para participar nunha limpeza da man das mariscadoras da zona.